espera. Teño un robot cociñeiro que cocina con os medios. Que ir a rotería entrou na ferretería. Era vez que equivocou e me cocinou un plato de tornillos en lugar de tres marmelos, unha tarta de arandelas descornada con ciruelas, unha caja de tuercas con gusto a fresa e tallarines de manguera en lugar de dos peras. Que farei con este robot? Me pregunta cada día que encontrou na ferretería e olvidou cociña na frutería. Porque non estás temeroso e podes chamar a casa e ir chorando por si che ataca un oso. Tamén unha batidora é fermosa porque che axuda a batir os ingredientes cando unha exploradora ven a casa. A consola é maravillosa porque che axuda a divertirte e deixa ver vídeos dun oso e unha osa. Amiguiños e xuntiños, os tres andaban correndo. Os tres xuntiños xogaban. Un sempre estaba quentiño, outro sempre cos amigos. E ao final quedaban os tres quentiños e xuntiños. Aínda que xa te foras, estará sempre no noso corazonciño. Niños.
Espera. Cun robot xogarás. Con Robonots te divertirás. Unha poesía farás. Con torcas de robots. Un robot de grandullón. E de mole mogollón. Para xogar xunto a ti precisas de unha videoconsola para que non se quede só. tamén fan os deberes para sacar sobresalentes. Tamén necesitamos moito diñeiro por se algo rompemos. Tamén un pouco de roupa ben molona para ir a moda. Tamén queremos que nos leves onde queramos, por si queremos comprar algún agasallo. O teléfono é especial, porque nun móvil convertirase, sen tapa, sen cable, a calqueira sitio levarás.